Benvidas e benvidos a Libraría Cartabón. Grazas, por suposto, por acompañarnos neste encontro co director artístico do Grupo Chévere, con Xesús Ron, para falarmos da biblioteca de teatro que publica Calandraca. Que mellor xeito de comezar que repartindo parabéns, verdade? Porque, e ademais por partida dobre, porque este espazo que nos acolle, Cartabón, foi designado polos lectores e lectoras da web cultural Fervenzas Literarias como mellor libraría galega do ano 2018, así que parabéns Gonzalo, parabéns de Silvia e Raquel, que tamén sodes partícipes dese recoñecemento tan importante, non? E tamén noraboa Xesús e noraboa o Grupo Chévere, porque tamén nesa selección Eroski Paraíso, que é o libro que nos convoca esta tarde, pois vende a ser elixido nas votacións como mellor obra de teatro deste pasado 2018, así que, bueno, pois felicitarnos e dicir que nese ranking tamén hai títulos como Pipi Medias Longas en Barca, que, bueno, pues ademais de outros títulos, este no caso de traducción de libro infantil e juvenil, e, bueno, entre outros títulos que máis arriba, máis abaixo, tamén forman parte desa selección dos usuarios de Fervenzas. Hai que agradecer, por suposto, a librarías como Cartabón, as bibliotecas, aos mediadores, aos docentes, ás familias, aos lectores e lectoras en xeral que o fan posible, verdade? Pero, dicía, é o teatro o que nos convoca. Eroski Paraíso, que esta obra que estábamos aplaudindo, pois remata xa o seu periplo polos escenarios cunha xira de despedida que precisamente vai traer a Chévere ata Vigo, ata o Teatro a Fundación, mañá venres ás 8:30 e o sábado á mesma hora no Teatro a Fundación de Pontevedra, así que os que tedes abono, pois aproveitade esta ocasión, es que non o teñades ide bulindo a coller a vosa entrada, porque en Vigo xa non quedan, está todo vendido, en Pontevedra sí que hai aínda algunha vacante, e bueno, será un éxito como ten sido por toda Galicia e por boa parte do estado onde representades esta obra. Bueno, temos aquí a Xesús e lle agradecemos moitísimo que fixese o esforzo de adiantar un día a súa presenza na cidade para vir falar connosco de Eroski Paraíso, da biblioteca de teatro. Os seus compañeiros, o elenco da montaxe, están ultimando os detalles da función de mañá e por iso non poden estar connosco, pero sí que lle agradecemos a él que ten a parte de responsabilidade moi grande, pois que comparta connosco pois os detalles da función, da obra e tamén da trayectoria tan ampla e tan exitosa de Chévere. Penso que estades no punto de tomar terra, non? Logo dunha tempada frenética, xuntastes esa xira especial dos 30 anos de Chévere, pois coa produción de Divinas Palabras de Valle Inclán para o Centro Dramático, con esta xira de despedida de Eroski Paraíso, bueno, 3 anos con esta función de escenario en escenario. Que balance facedes, non? Dun período de tempo tan curto e a vez tan intenso? Pois, vamos, é todo positivo, non? Estamos afeitos a contar cousas que salen ben, non? Pero, bueno, creo que Eroski Paraíso para nós sí que foi como un exemplo de éxito. Casi podemos decir que conseguimos máis cousas das que superamos as expectativas que tiñamos cando estrenamos, non? E non se lle pode pedir moitas máis cousas a un espectáculo. Estar 3 anos con o mesmo espectáculo agora mesmo e con un traballo bastante continuado non é algo nada fácil, que ademais estemos actuando casi tanto en Galicia como fora de Galicia tampouco é nada fácil, que
bueno, que de repente unha obra de teatro que plantexaba tamén, entre outros elementos, pois establecer un diálogo coa linguaxe do cine e que de repente a xente do cine tamén se faga cómplice para facer agora unha versión en cine do que é a obra de teatro, pois tampouco é moi habitual, que fixéramos unha campaña de publicidade cunha empresa para o Nadal que non ten nada que ver ca cultura, non? E que Eroski para iso e o teatro este dentro dunha campaña publicitaria, pois tampouco é nada habitual, e que se publique unha obra de teatro é un pouquiño máis habitual, pero non é tan habitual. Bueno, de todos os parabéns compartidos aquí con vos, coa xente de Calandraca, porque, bueno, que tamén conseguir que o teatro se convirta en libro, bueno, é un nivel de risco e unha aposta, e eu alegrome moitísimo de cada premio que recibe estos textos tamén por vos, non? Vendo as producións de Chévere ao longo de tantos anos, decatámonos de que esa suma de obras nos representan como pobo, como sociedade, funcionan como retrato, non? De como foi evolucionando este país dende o punto de vista social, do comportamento da cidadanía, da súa clase política. Entón a miña pregunta é, o que nos preguntamos é en que vos fixades para poñer o voso foco nun tema que vos interesa tratar e aplicarlle o filtro que vos queredes ou que necesita ese tema en cuestión. Normalmente empezamos por cuestións así moi anecdóticas, non? Non está todo así tan previsto, non? Agora vamos a facer unha obra que trate sobre algo. Si é certo que desde o principio, desde que empezamos a facer teatro, pues, sempre éramos conscientes de que estábamos nun lugar que se chamaba Galicia e que o teatro que queríamos facer era un teatro para os nosos veciños, digamos, ¿no? Porque o teatro pues, sí que mantén esa inmediatez, ¿no? De que estás contándolle historias a xente que tes máis cerca. Logo, se consigues chegar máis lonxe, pues estupendo, ¿no? Pero o primeiro público potencial que tes, a xente a quen te dirixes, é a xente que pode ir ao teatro e compartir ese momento contigo, non? Os nosos veciños. Entón tamén, de alguma maneira, era contar historias que os puderan involucrar, implicar, ao principio dunha maneira, pois, a mellor máis espontánea ou máis, non sei como decir, pois eso, de repente, menos intencionada, non? Recordo cando estrenamos, pois, non sei, Río Bravo, que era como unha visión sobre o mundo dos indios e vaqueros, do western, do cine, pero logo de repente o público facía lectura de que tamén era, o sea, puseronlle un subtítulo daquela que era isto é un grelo western. Entón o público tamén facía unha lectura nunha clave pois de que resultaba cercano, non? A maneira en que lle contábamos esa historia. Entón a mellor si que despois cada vez máis pois íbamos buscando esas historias que implicaran, pois, algunhas, outras non, pero bueno, Anos Horribles, que era como, bueno, e se hubiera unha casa real en Galicia, como sería, non? E en aquel momento tiñamos estaba todo aquel polémica da Casa Real Inglesa, o Anos Horribles da familia, e entón collimos eso, que era o que salía nos medios e que era o que coñecía todo o mundo, e o trasladamos como unha hipotética Casa Real galega, non? Entón sempre xogando un pouco con o que está moi lonxe e o que está moi preto. Últimamente sí que hai cada vez máis hai unha conciencia máis a mellor de retratar, o de retratar o que nos tocou vivir, o que nos facemos maiores e dis, bueno, o que cada vez é máis difícil facer teatro e de sobre que facelo, e houve un momento dado que sí que de repente, pues, de alguna maneira decidimos que algo que podíamos contar en escena eran aquelas historias que nos tocan contar a nós, pues, pola xeración e o lugar no que vivimos, ¿no? Entón empezamos un pouco esta última fase con Citizen, que é historia pues, do Imperio Zara, da Amancio de Ortega, e que nós, cando éramos nenos, pues, as primeiras veces que fomos a comprar roupa, pues, nos tocou ir a Zara, ¿no? E decíamos, bueno, nós solo chegamos aquí, pero isto, que era unha tendiña que había na Coruña, ao lado do noso barrio, mira onde chegou. Entón, decir, bueno, nós podemos contar esa historia e facelo de alguna maneira, pues, un pouco con unha distancia crítica e ao mesmo tempo tamén involucrándonos todo o que podemos nesa historia, non? E nestes últimos 10 anos pues, hubo máis, non? E creo que de alguna maneira Eroski para iso
tamén funciona como un retrato da nosa xeración, pero tamén do país, e hai moitos elementos, no, que están aí. E para nós o máis bonito é que, sendo un retrato tan local, neste caso collendo unha historiña de muros e con moitos ingredientes que poden resultar moi próximos, pero bueno, vimos que era unha historia que tamén chegaba a públicos que non coñecen Galicia, que non teñen nada que ver con ese entorno tan local e que se podía entender en calquera lugar, non? Entón, bueno, pois sí que de aí é outra satisfacción máis e ver todo o percorrido que ten. Eu diría que incluso Divinas Palabras, Revolution, que é o que fixemos o ano pasado, para nós tamén a fixemos con unha intencionalidade moi clara de que aquela obra que retrataba unha Galicia de principios do século XX, o que fixemos foi actualizar ese retrato e tratar de que funcionase igual que naquel momento, nun retrato un pouco moi deforme e buscando a peor parte do que temos como sociedade, non? Entón sí que hai esa intención, non? E escoller Divinas Palabras tampouco foi casualidade, sino que tiña tamén esa intención. E en que rexistro vos sentides máis cómodos? No drama, na comedia, nunha mestura dos dous? No musical. Bueno, creo que a nosa vocación, o noso oficio está feito de humor. Entón, creo que é onde nos sentimos máis cómodos, pero sí é certo tamén que a veces, por exemplo, Eros que Paraíso acabou sendo unha comedia, pero recordo os ensaios moitas veces decir, bueno, non estamos facendo unha comedia, un pouco para poñer un freo, porque senón todo se vai por aí. Entón confiamos en que, pues, tendo a Miguel en escena, ao final vai salir o humor por todos lados. Entón hai como frealo un pouco, e sí que no proceso de traballo nos complicamos a vida a nós mesmos, no? Buscando esas partes máis de drama, máis de, non sei, sin utilizar eses nomes, pero buscando tamén que a viaxe que fagamos dentro do espectáculo, pues, que non sea moi plana, sino que toque moitos lugares moitas distintos. Emocións tamén. Sí, e bueno, eu creo que sí, que Eroski tamén é un exemplo diso, no? Un teatro que pode tocarte desde moitos puntos, e tamén é un reto para o espectador, que tamén creo que moitas veces no teatro que nos facemos hai moito, non provocacións nin nada, pequenos retos para buscar esa complicidade de a ver se o público nos acompaña nesta viaxe onde a mellor empezamos réndonos moito, pero logo vamos por outro lado, pegamos unha voltiña, ou ao revés, no? Que Eroski Paraíso é unha obra que empeza dunha maneira que o público queda un pouco desconcertado, porque non oe, porque non sabe se empezou, porque non sabe hasta que momento empeza realmente a historia. E, bueno, tamén é dicir, deixadevos levar, é sempre un pouco este convite ou este pequeno chamada de vamos a facer unha viaxe xuntos, aínda que non saibas moi ben por onde te vamos a levar, non? Entón creo que iso para nós tamén é un aliciente, non? Tratar de sorprender un pouco ao público, aínda que nos ensaios sempre é unha preocupación constante de estar colocándonos sempre na posición do espectador, non? Sobrabades as velas do 30 aniversario, xorde esta iniciativa, a Biblioteca de Teatro, con Río Bravo, con Annus Horribilis, con Chévere, con Eroski Paraíso, que se incorporaría despois. Trátase dunha sinerxia entre dous premios nacionais galegos, Calandraca, Premio Nacional ao Mellor Labor Editorial Cultural no 2012, Chévere, Premio Nacional de Teatro no 2014. Que valoración facedes desta experiencia conxunta? Como valorades? Bueno, eu creo que foi así, non sei moi ben como, pero se cruzaron así a mellor dúas liñas paralelas, que decir que tampouco nos coñecíamos personalmente, ni tivéramos así contacto. Entón, bueno, pues de repente aí se cruzaron eses dous camiños, e eu creo que é un cruce e un roce e unha fricción para nós moi positiva. De repente como que aínda queda algo por descubrir, no? Xa levas moito tempo e de repente encontras compañeros de viaxe que inesperados, e eu creo que, vamos, nos estamos moi contentos e digamos que tendo coincidido con ese momento en que nos decidimos facer esa paradiña para de alguna maneira celebrar co público que levábamos 30 anos, que non era máis que unha disculpa ao final para parar un momento. Pois bueno, eu creo que é un gran agasallo
para nós, que de repente algo que nunca nos plantexamos na vida, que era que os nosos espectáculos que están feitos a pé de escenario e sin ninguna intención literaria e ninguna vocación de perdurabilidade, de repente que podamos ver como forman parte e constitúen unha colección de textos e que, bueno, pues hai certa xente ou bastante xente que se interesa tamén por ter este formato ou por ter esas obras en este formato de papel, ¿no? Entón, bueno, pues estas cosas inesperadas ou que nunca te planteaste sempre son moito máis interesantes e non sei, positivas, ¿no? E te dan moitas máis forzas para, bueno, para seguir, para continuar despois de... Sí, e logo que a lectura complementa o que é a experiencia de gozar da obra en vivo nos teatros e aparte como documento permite que os textos podan ser non só lidos, senón tamén estudados e que queden ou teñan unha perdurabilidade, non? Que comentabas antes. Sí, o sea, realmente será isto de que te fas maior e cando foi esa idea de poder sacar os libros e dir, bueno, va a quedar isto como un registro, ¿no? Porque sí que eres consciente e moitas veces falamos entre nós ou con outra xente de teatro que o teatro que lle pasa é que unha obra se deixa de facer e non queda memoria desa obra. Entón, o preocupante é que, bueno, a mellor xa tes a idade suficiente para ver como os erros se volven a repetir, ¿no? Na xente que chega de novo, porque non queda esa memoria. Entón sí que houve un momento un pouco antes xa dos 30 anos, empezou a pasarnos cando pechou a NASA no 2011, que de repente decimos, levamos, o sea, a nosa vida está aquí enterrada e non vai quedar nada, e entón, bueno, pues empezamos a ter unha preocupación en aquel momento, pois aquel arquivo audiovisual que tiñamos de que gravábamos moitas actuacións que pasaban ali e acabamos verquendo gran parte dese material nunha web, en plan, ten que quedar algo para que quen chegue despois saiba que polo menos isto se fixo, non como exemplo do que hai que facer, sino un pouco como un rastro, ¿no? Claro. Como unha experiencia. Sí. E isto creo que pues, tamén sería un pouco mesmo, decir, vai quedar un registro polo menos, e un registro inesperado, e moitos destes textos están escritos cando a obra xa está estreada, porque hasta ese momento non podían ser completados, ¿no? Entón creo que tamén colle máis sentido, ¿no? Que de repente se poda publicar unha vez que tal, e un registro e unha pista de por onde. E se se poden ler e a xente encontra interesante lelos, pois, home, é como ter outra vida, ¿no? Para estes espectáculos, e aparte, bueno, que a edición tamén, esta idea de meter as fotos, de meter... Eu creo que lle dá tamén un pouco ese valor de que isto non é só un texto, sino que ademais hubo unha parte física, ¿no? Que se levou un escenario, que tivo, bueno, ese percorrido vital, ¿no? Entón eu creo que para mí son unos libros moi interesantes porque tamén trascenden o que é a palabra escrita, ¿no? E ademais falando dos libros mesmo dende o punto de vista do deseño, non? Como que dignifica o que hai o traballo actoral, o traballo escénico, incluso dende o punto de vista da creación, non? Como obxeto, esta visualización das costuras, non? Como que nos fai partícipes, é como estar na tramolla, non? Entre as bambalinas do teatro e ver como é casi o libro un pouco por dentro, e efectivamente ese anexo final pues permite, bueno, pues ter un plus de información do que é o libreto propiamente, non? E aparte que o diseño final ten moito que ver, eu creo que o teatro que facemos, ¿no? Porque é un pouco dese teatro que fuse un pouco do ilusionismo, se queres, e é un pouco de mostrar todo, ¿no? Tratar cada vez máis mostrar como se fai teatro, pero mostralo dentro do propio espectáculo, ¿no? Entón aquí é un pouco tamén ese xesto, ¿no? De querer mostrar as tripas do obxeto, do libro, ¿no? Entón, vamos, a nos encantounos e creo que ten moito que ver co teatro de Chévere, máis alá de que sean os textos, ¿no? Temos na pantalla algo ademais tamén, ¿sí? Para nós estéticamente, algo que tamén falamos, é como unha colección popular. Sí, como, o sea, ves a portada, ¿no? Esa certa austeridade, podría parecer unha colección hasta de un réxime socialista, ¿no? Sin alardes, por dentro é outra cousa. E nos sentimos moi identificados tamén con esa idea de colección popular, e logo que os precios, bueno, sería un libro que compraría solo porque me puedo comprar toda a colección porque é tan barata. Pois, que te parece si vamos vendo un poquinho de cada un? Na pantalla temos
unha fotografía ben significativa de Río Bravo con Miguel de Lira. Eran os anos 90, ainda que logo houve unha versión posterior no 2002. Aquí tiñamos, bueno, Río Bravo, o emblema, non, do teatro musical de Chévere, esa parodia desternillante do western, ou do grelo western, como decías antes. Contanos aí un pouco de chicha. Bueno, a chicha vámola a contar nun libro que quizás poda salir antes de que acabe este ano, sobre a historia dos 30 anos de Chévere, e aí fixémolo, ou estámoslo facendo, o formato e a fórmula que utilizamos en unha autoentrevista con Miguel, con Patricia, con Manolo Cortés e eu, e entón aí van a salir moitas cousas de memoria, porque eu son o que peor memoria ten aquí deste grupo, pero bueno, sí, volver atrás e como se facía teatro, pues, estrenouse no ano 90. Para nós, por exemplo, algo que recordando e falando un pouco de como surdiu Río Bravo, era como tiñamos realmente a necesidade e a intención de facer un espectáculo musical, con música en directo, ¿no? Porque xusto nos anteriores espectáculos non o conseguíramos, e de repente pues, Río Bravo supuso, entre outras cousas, conectar cunha persoa como Fran Pérez, tamén con Pepe Sendón, pero que con Pepe xa traballáramos individualmente en algunha outra aventura anterior. Fran Pérez Narf, que despois se coñeceu máis e que morreu hai un par de anos escasos, e de repente pues, provocou esa, igual que agora hai unha sinerxia para, de repente con Calandraca, para dar forma a esta colección. En aquel momento pues, unha persoa que andaba por Santiago que non coñecíamos e de repente pues, empezar a traballar con el e que de repente fora realmente a súa primeira obra musical, ¿no? Como compositor, o seu primeiro reto de facer cancións, pero non para un grupo de rock and roll, sino para un espectáculo que iba a ter ese percorrido, para outras persoas que iban a cantar as súas cancións e que tivera ademais que involucrarse, digamos, nunha acción escénica, ¿no? Pues creo que de aí Río Bravo tamén funda un pouco un equipo de persoas que logo deron forma a NASA, porque Río Bravo tamén fixo viable facer a NASA, porque naquel momento foi un éxito tamén inesperado. Nos con 20 e poucos anos pues, non tiñamos moitas necesidades e cada peso que entraba no peto pues, era como benvidos esa. Non necesitábamos moito, entón sí que pudiéramos levar adiante. Por exemplo, a NASA ten moito que ver con aquel éxito inicial de Río Bravo, que ao principio tampouco foi nada fácil, porque sí que funcionara moi ben cando estrenábamos en Catoira, logo presentámonos en Santiago, funcionou moi ben, pero nós non sabíamos como se vendía unha obra de teatro nin nada. Entón fomos nunha rúa do centro de Santiago, había unha placa que ponía algo así como management ou algo así, e entón ali fomos a decir, bueno, se temos unha obra de teatro, a mellor interesa vendela e tal, ou movela por aí, e entón pues, demos a responsabilidade de venta a aquel manager que había nunha rúa de Santiago. Pero claro, empezaban a pasar as semanas e pasaba mellor o primeiro mes, o primeiro mes e medio, non había ninguna, non había chamadas, non había nada. E recordo que nos chamara, bueno, de repente, non sei, nos enteráramos dun festival que había en Málaga, e dixemos, bueno, pode ser unha oportunidade porque non pedían nada, había que apuntarse, e consultamos con o noso manager, ¿no? Oye, hai este festival, pode ser interesante e tal, e bueno, pues el nos sentou ali e digo, chavales, vamos contar como funciona iso, isto non é así tan fácil, como vos ides ir alá, isto é perder cartos, porque era tipo, un festival tipo concurso, non é que te contrataran, sino que te ibas ali e se ganabas ben, e se non, non, isto non é así. E, bueno, nos pegou un repaso e nos invitó a salir e que non nos preocupáramos, que xa se ocupaba él, pero que eso ni de broma. E realmente despois salimos dali e nos quedamos todos rayados de, pero como non, sin unha oportunidade e tal, e entón, sin decirlle nada, nos apuntamos ao concurso, ao festival, puenteando profesional, ¿no? E bueno, e nos fomos
desde Santiago hasta Málaga, Mijas, e ali chegamos, montamos o espectáculo, un par de horas antes do espectáculo hubo unha treboada e unha tormenta terrible en pleno verán, destos que era o aire libre, nun auditorio aire libre, pero bueno, pudemos facer a función e ao final pues, nos deron o premio ao mellor espectáculo e outro máis de non sei que, gañamos pues, o que era un caché, nos trataron ali maravillosamente e, bueno, foi o final deste manager que chegaron que fixemos hasta aquí tiña un oño clínico impresionante e a partir despois dese verán foi cando sí que se empezou a mover e se fixo en todo tipo de espacios, a verdad que non nos importaba moito onde actuar e actuábamos en teatros, en todo tipo de espacios e sí que pateamos moito por todos lados. Movíamos o entusiasmo con mayúsculas, claro. Sí, aparte, bueno, que ao final facías casi unha convivencia completa co equipo que estaba no espectáculo. Algúns hasta vivían xuntos, compartían piso, entón estabas casi as 24 horas, ¿no? Era unha maneira de... Bueno, supoño que como calquera outro grupo, banda de rock and roll, que cando eres novo e a montas, pois a convivencia é total, ¿no? E de aí sale, non fai falta pensar, porque as cousas van saindo. Un brainstorming continuo. Ben, pois seguimos con máis anécdotas e máis experiencias de outra obra, neste caso de Anos Horribles. Aí a tecliña, gracias. Non, esa non, anterior. Esa. Bueno, este está no libro, pero non é Anos Horribles. Claro, esa forma parte das ultranoites, non? Que son, poderíamos chamarte o emblema, non? Do voso teatro irreverente, da liberdade, non? Da expresión sen cortapisas, non? E digamos como que a vosa tarxeta de presentación que aínda ata ben pouco pois xa acumulaba moitos anos de ultranoites, non? Sí, as ultranoites, bueno, que é un cabaré que máis ou menos, non sei, se foi inventando, se foi construindo na NASA, o sea, ten moito que ver ca posta en marcha da Sala NASA, que foi no 92, e, entre outras cousas, a nos provocaba moita curiosidade e moitas ganas de facer cabaré. Eso, pensando no cabaré como un xénero teatral pois, feito con moita nocturnidade, con alevosía, gamberro, onde se perdía un pouco esta formalidade do teatro, non? E a NASA pois, era un pouco o que queríamos conseguir coa NASA, non? Un sitio onde podías ir a ver pois, heavy metal, rock and roll, metal, performance, poesía, teatro e tamén cabaré. Entón, ao pouco de abrir a NASA sí que empezamos a darlle forma, invitamos a moitísima xente, pois, actores e outros non tan actores, pero que se mostraron dispostos a actuar, e empezamos no 93 a facer estas noites, un pouco tamén para atraer público e coa idea de crear un público que logo pues, seguira indo a Sala NASA ou a ver outros espectáculos, ¿no? Non éramos moi conscientes do que estábamos facendo naquel momento, creo que en principio era pues, unha especie de noite golfa, facer as funcións moi tarde, poñer mesas, que o bar ademais funcionara moi ben e tamén aumentar os ingresos da sala, que non só foran as porque era un pouco envexa ver os grupos de rock and roll, pagaba o público a entrada e logo, vamos, as barras eran enormes porque bebían como cosacos, ¿no? E decíamos, bueno, en teatro tamén podemos conseguir algo parecido. E conseguimos que viñera moita xente, de repente a xente quedaba en pandilla, viña ali a ver a función, e bueno, e empezou a encherse a sala. E a partir de aí realmente o bonito tamén é que sobre a marcha se foi construindo unha maneira pois de facer unha especie de cabaré ou de teatro de variedades, de números curtos, e que iba cambiando e que iba alimentándose moito da xente que estaba participando, e polas ultranoites pois acabaron pasando ao final pois varias xeracións, no, de xente que estaba no teatro galego, porque daquela nos, que xa tiñamos uns maiores e como uns vellos que xa empezaran antes que a nos invitábamos a que fixeran, a que participaran da ultranoite. Eran reticentes ao principio, pero bueno, logo hasta unha vez que lles dixemos a próxima ultranoite idela a facer vos. E bueno, estou falando de xente que nos parecía moi maior e que tería, pues naquel momento a mellor escasamente 40 anos, pero nos con 20 e poucos, pues era como este. Falo de Roberto Vidal Bolaño, de Cucas, de Marisa Soto, bueno, xente
un pouco da xeración anterior a nós, que empezara a facer teatro nos anos 70. E bueno, sí que se foron incorporando e con algúns, pois ao final sí que fomos compartindo o escenario. Logo, bueno, pois nos fomos os que fomos cumprindo anos e pasando os 40 e empezou a vir xente máis nova, non? Vos tamén estiverades, aí fai pouco, xa cando nos trasladamos a Teo. E sí que ao final, pois a NASA como espazo pechou, para nós sí que a Ultranoite pois era tiña moito que ver con moitas cousas de chévere, e cando pechou a NASA, creo que a Ultranoite se convertiu un pouco como esa alma itinerante que quedou da NASA, e cando nos trasladamos a Teo, pois ali sí que seguimos facendo Ultranoite, sí que é como un sinal de identidade, cambiou moito, son distintas, non? Pero, bueno, tamén as Ultranoites desde aquela primeira ano se foron politizando moito, porque de repente as referencias á actualidade cada vez eran maiores e cada vez eran con máis intención de responder a mellor a esta liña mediática que en Galicia, sobre todo desde sempre, era un pouco uniforme, ¿no? Era como un discurso único, ¿no? E a Ultranoite pues, servía un pouco de contrapunto, e para moita xente a Ultranoite acabou convertíndose como na outra cara da moeda de Luar. No, Luar, sin criticar nada, pero era como ese mascarón de proa da televisión, de Fraga, desa cultura e dese país que nos querían, no, pues, facer ver desde a televisión pública e desde ese goberno tan monolítico, e a Ultranoite pues, era como ese outra maneira de facer, bueno, ou outra maneira de facer ou de retratar ese país, pero de outro xeito, de outra xeración, con unha visión de Galicia non tan uniformemente folclórica ou de raíz rural, sino onde estaba todo misturado e era a mellor máis marca de barrio que de aldea, aínda que tamén había ese punto de aldea ou de costa ou de porto. E seguramente, históricamente, pues, se poderían poñer como dúas caras da mesma moeda, ¿no? O como un negativo, ¿no? Ultranoite dese mundo, e estamos competindo a ver quen dura máis. Aí esa pugna tan dura. Bueno, as Ultranoite son un dos... Tamén ten que ver con ali había moito diñeiro e pouca precariedade, e aquí era como... Sí. Bueno, pois ese é un dos outros musicais que hai en Annus Horribilis, que esa sí que foi unha aposta arriscada, pero polo xénero operístico, con toda a súa complexidade, e que tamén foi un éxito tremendo. Pois sí, aí, bueno, creo que aí sí que xa tiñamos experiencia de Río Bravo e de xa facer Ultranoites, porque isto xa foi un pouco despois. E, bueno, eu creo que foi un traballo moi de madurez de Fran, porque el compuso toda a música, e realmente da composición da música foi salindo o espectáculo, e toda esa riqueza que ten de estilos, de misturar músicas que parecen imposibles de que funcionen en escena. Eu creo, o sea, nos interesaba que Annus Horribilis non quedara no olvido, porque creo que, polo menos a nivel musical, xa non me atrevo a decir outra cousa, é unha obra que en calquera outro país do mundo non quedaría olvidada, ¿no? Sería, creo que musicalmente sería algo que se volvería constantemente, ¿no? E entraña bastante dificultade, pero bueno, está aí. E tamén pasou un pouco mesmo, nos fomos un pouco inconscientes facendo. A idea era facer unha especie de ópera a nosa maneira, moi portátil, os subtítulos é Piccola Ópera Portátil, o sea, mostrando que se trataba de facer algo pequeniño, e adaptado en gran medida as limitacións que tiñan os actores e actrices que había na compañía para que puderan abordar ese traballo. Pero había un límite. Eu, por exemplo, quedei fora. Non di bueno, foi a primeira vez que me quedei. Non hubo nin casting, non foi. Me daban así unha palmadiña e ao final, pues, eu acababa presentando a obra e salía ao principio do espectáculo, bueno, veña, ten un momento de gloria, pero ao final, con algo casual que non estaba pensado, de repente esta pequena introducción que facíamos ali en directo creaba unha complicidade cos públicos que era brutal, ¿no? Porque decíamos, bueno, era como pedir disculpas antes de empezar para aqueles que veñan pensando en ver unha ópera, porque isto claro, tal. E bueno, señalaba que a xente entraba, porque fixémola tamén por toda España e era unha obra que duraba casi 2 horas e íntegramente cantada en galego. E en Sevilla recordo que estábamos nun teatro con moitísima xente e acabou a obra e de repente se empeza a levantar todo o mundo e empezan a dar palmas por bulería e non salí, era como, que facemos? Temos que marchar correndo
E claro, era, depois me decían, no, é que aquí en Sevilla, cando hai algo que gusta no teatro, apláudese por bulerías, no todo o público. E bueno, pues, entón eran cosas inexplicables, no? Que vayas con unha ópera cantada en galego totalmente, sí, rompendo tabús, e que lles guste. E tanto. Logo, en escena, claro, era un xogo escénico, e era unha historia pues, moi simple, pero moi divertida de ver. E volvendo agora así ao presente, outra... un brazo amable e solidario. Ai, no, unha máis, esa mesma. Ben, pois aí están Patricia e Miguel tamén noutra imaxe emblemática de Eroski Paraíso, como decías ao principio, 3 anos en escena. Bueno, e aquí comedia documental, retratando por un lado o desarraigo, pero por outro lado tamén como foi a sociedade transformándose, evolvéndose, non, nesa voráxine consumista na que vivimos actualmente. Sí, eu creo que tamén estas cousas que faz a veces como un exercicio de lanzarte preguntas a ti mesmo, non? Porque eso é o que nos vivimos, non? Entón, como pudo chegar o mundo hasta aquí, se nos estábamos participando desta historia e pensábamos que íbamos hacia outro lado, non? Entón, bueno, hai un pouco de autocrítica sobre nós mesmos, como, bueno, pues estamos aquí en parte tamén por nós, non? E os personaxes de Patricia e Miguel creo que representan un pouco esa inconsciencia de non nos demos conta de cara a onde íbamos, pensando que íbamos a outro lado, e que representar un pouco esa visión un pouco da nosa xeración. Pero bueno, creo que lle metimos tamén un punto esperanzador con esa outro personaxe que o da filla, e que era, nós xa non vamos a arreglar este mundo, porque fixemos demasiadas cousas para destruílo, pero quizáis os que veñen por atrás podan aprender algo dos erros dos seus pais. Sei que, bueno, podemos ser negativos, pero nos quisemos ser positivos, e por eso ela está, no, unha rapaza nova que está como empezando. Tamén era un reflexo de alguna maneira de como nos vemos agora cando empezábamos, no? Con toda esa ilusión e tal, pero a mellor procurando que nese personaxe se vese como unha maior conciencia, no? E mirando non só para si mesma, sino tamén mirando para outros lados, neste caso mirando para os seus pais, mirando para o seu avó e buscando o seu lugar no mundo, tanto como cineasta no seu caso, como persoa, tratando de buscar as raíces a través da historia dos seus pais e do seu avó, que fora fotógrafo. Entón ela establece unha conexión con ela como cineasta, e a filla que, digamos, que a sacaron de Galicia por como lles foi a vida sendo moi pequena, e que ela volve e trata de recuperar un idioma, trata de recuperar unha memoria familiar e trata de recuperar a historia dos seus pais, non? E hai o personaxe do pai que ao final casi pues, ten este pequeno momento de iluminación, e el que nunca volveu a Galicia pero que nunca perdeu o idioma, aínda que estivera sempre fora, pues hai un momento que di, bueno, a mellor o que teño que facer é volver aquí, non? Como, vale, pues a mellor vale de algo que a súa filla os trouxera de novo, que os volvera a xuntar aos seus pais que estaban separados, e que de repente el sinta un pouco isto, podo volver a empezar unha vida aínda que teña 50 anos, non? Tamén un pouco o que pode representar, non? Esta era a vosa primeira produción despois do Premio Nacional. Máis que unha pregunta, a afirmación é que o listón que estaba xa moi alto aquí o superastes con creces, porque efectivamente retomando tamén o inicio da presentación, obra de teatro, bueno, vou ler os datos, máis de 120 funcións en 63 localidades, 12 comunidades autónomas, máis de 30.000 espectadores. Logo, o formato libro na colección de teatro de Calandraca, esa obra de referencia nas probas de acceso á universidade, que tamén foi outro puntazo, o anuncio navideño que falabas antes, e agora a versión cinematográfica que dirixiu Jorge Coira, e que se vai estrear xa dentro de pouquiño este ano, non? Entón, bueno, pues, efectivamente, e o tiñas comentado en algún momento nas entrevistas recentes, que conseguistes que con este título pues construir outro fito, non, do teatro galego, no que é a trayectoria de Echeverre, pero tamén no teatro galego a nivel histórico, non, a nivel contemporáneo. Bueno, falamos de fito como
como que significa, ¿no? De un lugar a mellor que significa algún tipo de cambio, ¿no? E para nós, por suposto, pero bueno, eso, pues, de repente que unha obra poda circular por toda España, que o faga en versión original, bueno, e todo o que dis, bueno, de alguna maneira si marca un pouco ese fito e bueno, e creo que consigue a mellor aproximar o teatro galego a lugares que a mellor empezan a ser tamén fructíferos tamén para outras compañías. Pero sí, ahora que estamos chegando ao final, en la que estamos procurando prolongalo e que non se acabe, queda un baleiro e cada vez é máis complicado para nós pensar e agora que facemos? Como claro, porque hai cada vez máis cousas que pensar. Esa é a cuestión, non? Cando chegue o horizonte do mes de marzo, máis ou menos, que cando está programada, creo que en Pamplona, a derradeira función, que hai máis aló? Bueno, hai que volver a empezar, como non queda outra. É dicir, que ao final xa aprendimos eso de que, bueno, chegues a onde chegues, cando empezas con outra obra, pois é volver a empezar de cero. Eu, pois con Eroski Paraíso, ainda eu contaba hoxe aos rapaces da escola de teatro de aquí de Vigo, que estive falando con eles, de dicir, pois esta obra cando íbamos a estrenar, que xa levábamos unha chea de anos aí, pois nos contrataron sin ver a obra a 3 concellos en Galicia, o resto nos dixeron, a ver que facedes. Entón, bueno, pois agora seguramente pase o mesmo, que queramos estrenaremos outra produción e vai volver de alguna maneira a empezar de cero. Aquí o que conseguimos é abrir moitos máis frentes e que en determinados teatros, por exemplo, de España, sí que se xenerou unha confianza no traballo de Chévere. Entón, eso nos dá moita maior confianza da que tiñamos hai 3 anos, porque a nivel galego é moi complicado xenerar esa confianza por parte da xente que dirixe un teatro ou que ten responsabilidades de cultura. Nos, por exemplo, agora mesmo, a próxima produción de Chévere vai ser unha coproducción dun teatro de Madrid, de Teatros del Canal, que apostou por nós, que nos veu a buscar, que nos chamou insistentemente para que fóramos ali, dixo, queremos coproducir o próximo traballo que fagades, sexa o que sexa. Cando aquí eso, vamos, nunca nos pasou na vida, e teremos que pelexar polas subvencións, e nos regatearean todo, ou prescindiremos diso. Entón sí que aí ganamos moita confianza no traballo e que ven de fora. Pero bueno, dá un pouco de vertixe, ¿no? Sí. Pero sí, xa estamos traballando na próxima obra e o título será, se non o cambiamos outra vez, Curva España. Como? Curva España. Que é unha historia que ten que ver con unha carretera que había de Agudiña a Verín, é unha historia real, e lle chaman así aínda hoxe por un enseñeiro que morreu no ano 1927 e que se chamaba Fernández España, ¿no? E pasaron 100 anos e lle quedou o nome para nós é Curva España, a curva onde se matou España, sería o subtítulo. Entón, bueno, a partir de aí vamos a só prometemos. Eso vai dar para correr ríos de tinta, seguro. Bueno, vos traballando nesa próxima produción e Calandraca tamén traballando na edición do seguinte título que conforma o que, bueno, pues sigue aumentando a colección da Biblioteca de Teatro, que será Citizen, que atoparemos en Citizen. 3 espectáculos, non, que forman un conxunto, ese imperio textil do que falabas antes tamén. Sí, o sea, Citizen é unha obra moi... Bueno, ao final son todas moi importantes, pero hai algunhas obras que marcan para nós un... Bueno, non sei... certo punto de inflexión, sí. quizáis. E Citizen foi un pouco eso, foi a última obra que fixemos na NASA, entón de alguma maneira foi unha despedida, pero nos abriu tamén moitos horizontes e unha maneira de traballar que empezamos a desenvolver aí. Como dixen antes, a historia de un retrato de Amancio Ortega e a historia de Inditex, de Zara, pero totalmente ficcionado, claro, ¿no? Totalmente non, quer dicir que nos documentamos moito, fixemos visitas secretas a Zara, bueno, a Inditex en Arteixo, conseguimos entrar, que nos contaran, queríamos provocar que nos cruzáramos con Amancio Ortega, non conseguimos, porque cando estábamos... Non nos invitaron ao cumpleanos. Non nos invitaron ao cumpleanos, e aquel día que fomos... Ele estaba, e entón, como estaba en un sitio, nos pasaron por debaixo, porque así como moi laberíntico, non?
Pero bueno, foi un traballo que vivimos moito. Patricia sempre di que hai 2 traballos que para ela lle cambiaron moito a vida. Un foi Testosterona, que foi un espectáculo un ano antes, e Citizen porque foron procesos moi longos que non só significaban facer unha obra de teatro, non? Sino enfrentarte como persoa a un traballo, a unha realidade e a volcalo despois no escenario. Quer dizer, a obra acababa con unha invitación ao público a que mirase as etiquetas da súa roupa, que a mellor se o facemos agora funciona o mesmo, e era todo... Peor. Pero realmente pasaba que a maior parte do público, e non só en Galicia, sino en calquera parte de España, tiña roupa comprada en algunha das tendas de Zara e logo procedía toda de outros lugares, non? E ali Patricia decía, bueno, para min isto dame arrepíos, isto é o que me dá arrepíos, tal, e temos que cambiar e buscar, e de repente, pues, creo que deixamos de comprar desa maneira nos mesmos e buscamos outra maneira de facelo. E entón, bueno, que encontraremos creo que unha historia... En aquel momento, ademais, era romper un tabú, porque ninguén falaba de Zara, ninguén falaba de Amancio Ortega. Nos intentáramos buscar moita documentación, ou libros, ou traballos. Non había casi nin fotos. Non había casi nin fotos. Solo descubrimos unha foto de cando saliu a bolsa, porque obrigaron a que se fixera unha foto. Falamos con moita xente para que nos contara pues, detalles de como era él. Chegamos a falar hasta coa azafata do seu avión particular, pero ninguén, non sei se firman algo en plan confidencialidade, entón, bueno, pescábamos datos tal, e logo algunha entrevista que hai, bueno, pola azafata sabemos que lle gustaba moito o cine, que era un consumidor, e entón por eso tamén a obra empeza, e hai este paralelismo entre Citizen Kane e el, como dicindo, vale, gusta o cine, pois vamos usar unha metáfora tamén cinematográfica para contar a túa historia. Logo déramos con un cura, que era o padre Jorge, que creo que aínda vive, que era, pois, non sei se era párroco, ou polo menos traballaba nunha parroquia cerca da Coruña, en Vilaboa. Demos con el, chamámolo, que queríamos falar con el, porque este home foi o que empezou a poñer en contacto a Amancio Ortega con cooperativas de mulleres que cosían. Non eran cooperativas, sino simplemente grupos de mulleres que cosían, e el foi o que lle fixo todo este traballo de ir buscando esos grupos de mulleres que se conformaran en cooperativas, que se conta na historia, e é un personaxe real. Fixemos unha entrevista e el sí que nos contou sin cortarse moitas cousas de... Non era secreto de confesión. No, porque aparte tiñalle un pouco de... Sí, estaba un pouco resentido porque... E logo tamén falamos con moitas cooperativistas, con moitas mulleres, e bueno, tamén nos contaron ese lado oscuro de todo este proceso de crecemento. E bueno, pues sí que creo que cobra un valor especial, non só para nos como Chévere, sino que unha historia como a que fixemos con Citizen, que non se perda, ¿no? Que quede aí escrita, e creo que ten ademais momentos que en ese caso sí que me parece con un interés literario, algúns episodios, algunhas partes, ¿no? Que son moi bonitas. Hai unha parte, a segunda parte, que era moi física e moi visual, que era un traballo moito desde o corpo e que é moi difícil de trasladar ao libro, que pode ser un pouco máis farragoso, porque casi sempre unha descripción e hai moi pouco diálogo, pero bueno, tamén de alguna maneira é contar como era. Sí, facendo ese exercicio. Pois seguro que o disfrutaremos moito. Imos poñer a última imaxe, que xa casi que imos rematando. Andaba por aí está mesmo. Pois esta imaxe pois podía ser un pouco a metáfora de que compre seguirmos camiñando, non? E facendo camiño, facendo país, a pesar de que pois transitemos por territorios onde o teatro, a cultura ou a lectura pois non atopa moita receptividade, aínda que vexamos pois esas nubes negras que anuncian treboada, pois que é importante, non, manter, digamos, esa liña fixa no horizonte e non desviarse dela. Así que nos gustou moito esta fotografía de Matteo Bertolino para despedir esta conversa, que non é unha despedida como tal, sino que agora sí que imos ter unha pícola primicia en formato audiovisual e recuncando outra vez na obra de Eroski.
recordándovos unha vez máis a función de mañá no Teatro A Fundación daqui de Vigo ás 8:30 e a mesma hora o sábado en Pontevedra. Así que damos de paso, presenta ti a Sí, bueno, o tráiler. estamos, eso, o que nos queda ahora é presentar a película de Eroski Paraíso que dirixiu Jorge Coira e que agora mesmo pues, está montando. Nos vimos moi pouco e o que fixemos foi, el nos preparou un teaser, un pequeno vídeo de presentación, son 2 minutos e medio e son as únicas imaxes que nós tamén vimos e bueno, nada, aproveitar para compartilas con vos, que lle botedes un ollo e que sirva un pouco como para abrir boca do que pode ser a versión en cine desta obra de teatro, que non deixa de ter un pouso moi teatral, pero que ao mesmo tempo ten un ingrediente novo e é que ele meteu a cámara dentro do escenario como un personaxe máis que na obra non existe. Gravámola, é unha produción moi independente, moi pequena, gravámola durante 5 días ali en Teo, construindo unha caixa negra para gravala, solo hai, a película terá unos exteriores solo no final, a parte final da obra sí que se gravaron en exteriores, que na obra se conta con un off, e contamos con que en marzo este disponible e todo apunta a que se poderá ver na Televisión de Galicia, porque comprou os dereitos, así que pero que compren os dereitos non significa que vayan a emitir. Igual a querer secuestrar. No, de feito o proxecto cinematográfico de Eroski Paraíso comezou porque nós nos presentamos na Televisión de Galicia hai 2 anos e lles propusemos facer un programa de teatro na tele, que fixeran unha produción audiovisual de teatro e decíamos Eroski Paraíso é teatro, pero tamén fala de cine, entón ten todos os ingredientes e a directora que había daquela na tele nos dixo que sí, que estaba disposta a facelo como produción propa, probar con Eroski Paraíso e logo se funcionaba, pois a ver, e entón era para proxectar, para emitir ese programa ao Día Mundial do Teatro, pero durante este proceso a Televisión de Galicia cambiou totalmente o organigrama, a que era directora de programación, contidos, a levaron para outro lado e o que entrou de novo, pois dixo, a mí non me interesa. Pero a inercia fixo que comprara os dereitos, que son 4 patacos, pero bueno, comprou os dereitos, entón ao mellor hasta se pode ver. Están recuperando desas producións pendientes da persoa anterior para emitir ou contratar a máis baixo custe na TVG2. Bueno, claro, eu non sei onde van a emitir, no, pero os proxectos que estaban por aí así un poquinho no aire, os están derivando con menos coste. Esos días presupuestado nunha cantidade, se oferta, mira, si queredes, pola mitade a TVG2. Menos da mitade. Ou menos da mitade. Pero bueno, de todas maneiras, cando iso quedou un pouco aparcado foi cando con Jorge Coira falamos e dixo, bueno, eu creo que aparte de que se faga un programa para a tele ou tal, isto pode dar unha película moi chula e tal, me apetece facela, e ao final fixemos unha coproducción entre Chévere e a productora de Jorge Coira e Gaspar Grullón, que se chama Yo Vivo, unha pequena produción. E, bueno, nos estamos con moitas ganas de ver porque pode quedar algo así bastante curioso. Entón, bueno, podemos ver, se queredes, este avance. Sí, podemos poñer... Espera que escapo eu. Sentar, porque primero... Ahora sin querer compartir redes sociales. Dalle a pantalla completa, creo que... A dereita. A dereita de todo. Xa está, Sagüillo. Axuda a rapaz. Cando miña nai me contou que 20 anos despois de marcharse volvía a Muros para cuidar do meu avó e que entraba a traballar no supermercado que antes fora o Paraíso, souben que quería facer esta película. Con que vos gustaría encher de novo eses estantes? Non mirades para mí. Mirade para diante. E dicide en voz alta que é o que vedes nos estantes baleiros. ¿Qué vemos ahí? Pues unos estantes viejos del supermercado. Mi trabajo me costó conseguirlos, Y cuando acabemos hay que devolver todo esto. Mira, mamá, eu
eu onde estou, é aquí, contigo. E iso é o único que podo contar. Pues vete a Irak o Afganistán a hacer una película sobre tu padre y yo, con todo lo que está pasando en el mundo. Hola. Hola, papá. Caballero 300 pesetas. Señorita 150. Que tamén chaval e caballeros a que Alejandro que entraba no paraíso. ¡Sale! ¡Sonríe! ¡Que vas a salir en la película de Alejandro! Comemos ao mirar no preto. So we take each other's hand, 'cause we seem to understand the urgency. Just remember, you're the one thing I can't give up. So I'll tell you something. This could be love, because I had time of my life. I never felt this way before. Ten boa pinta, sí. Que chulada. Deis a ganas. Veis, No, e está guai porque aí acaba con esa coa cámara, no, co obxectivo que é o novo personaxe, no, que é quen vai contar a historia. Claro. Entón, bueno, a ver. Está ben. Pues nada, moitas gracias. Si queredes preguntar Sí, algo. sí, sí, alguna curiosidade, ainda que hubo tantas anécdotas que nos quedamos todos así como bastante abrayados con las... Bueno, pues nos vemos no Sí, teatro. exacto. Mañana no teatro y pasado. Vigo, Pontevedra y os que sigan, ¿no? Luego en febreiro, Lugo, Ribadeo Ribadeo. e logo Pamplona. Vamos a despedir Lonse. Estreouse en Donosti en marzo do 2016 e despides en Pamplona en marzo do 2019. Así que, bueno, é un percorrido moi circular. Tivo unha vida longa e chea de A aplausos. mellor significa algo. Bueno, pues nada, muchísimas Nada, gracias a vos todos. por viros. Que vaya todo muy bien nestas funcións que quedan Ujú. y gracias a vos por Ujú.